Algo se fixo mal dende o punto de vista técnico no proxecto do novo cuartel de Cambados. É o que opina o Concello, que non agocha o seu malestar por un novo contratempo que retrasará aínda máis o remate destes traballos. O problema co que deron agora son rochas que non figuraban nos estudos xeolóxicos e que impiden facer as cimentacións tal e como estaban previstas. Hubo que modificar unha vez o proxecto, xa unha vez iniciadas as obras, como todos sabedes, para cambiar o sistema de cimentación, polo nivel freático que era superior ao que se estimaba, e, por tanto, hubo que cambiar o sistema de cimentación para facer un sistema pilotado. E agora, feitas as excavacións, retomadas as obras, encontrase con que existe tamén dificultades para ese tipo de cimentación en determinadas zonas da parcela, por afloramento de unha roca de alta dureza. Polo tanto, hai que volver a modificar o proxecto de cimentación e adaptalo ás circunstancias que apareceron agora tras a excavación. Eses traballos xa están encargados a unha empresa de enxeñería cunha previsión de que o novo estudo este rematado neste mes de xaneiro. Nas últimas horas, o delegado do Goberno en Galicia trasladoulle ao alcalde todas estas novidades nun encontro celebrado na vila. O delegado do Goberno que nos di que o proxecto non peligra en ningún momento, o diñeiro está consignado, que son contratempos técnicos, non teñen ningún tipo de carácter político nin presupuestario. Pero, independentemente da orixe dos contratempos, o certo é que levamos un retraso acumulado importante, entón o que eu lle pedín foi que, na medida do posible, se axilizara que tamén lle exixan á empresa que, algún xeito, trate de dispoñer de máis efectivos para acortar o período de execución e compensar un pouco os retrasos sofridos. Con todo, Samuel Lago convida tamén á reflexión sobre o traballo feito ata agora neses terreos. Cree que as cousas non se fixeron ben de todo para atoparse agora con este contratempo. Creo que algo sí se fixo mal, desde o punto de vista técnico, cando con dous estudios xeotécnicos non se puderon detectar primeiro os problemas na capa freática e despois os problemas da dureza da roca, non? Existen técnicas suficientemente avanzadas para a prospección do terreo como para poder redactar un proxecto con toda a solvencia e todas as garantías de que se vai poder executar, salvo pequenas modificacións, que sempre van surxindo, obviamente, pero non modificacións deste calado que deberían estar previstas no proxecto, na redacción do proxecto. O proxecto do cuartel de Cambados executado polo Ministerio do Interior terá un custo duns 9 millóns de euros, 3 máis do previsto inicialmente.